Mediodía, 47 minutos en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Están connosco un querido amigo que fai tempo que non nos viamos e que é sempre un placer saudalo. Don Javier Loira, moi bons días. Moi bons días, Ramón. Que alegría velo aquí de novo na súa casa, na radio, en Onda Cero. Igualmente, un placer. Moitísimas gracias. Sempre falamos da banda de música de Santiago, falamos da dese espírito tan picheleiro, tan compostelán de respaldar a nosa querida banda de música. Pero sí hemos falado dun asunto totalmente diferente, porque veciños, verdade, de Arins se amosan indefensos, queren amosar o seu malestar porque rexeitan a colocación dunha torreta preto de varias casas, de varios domicilios. Está tamén connosco o presidente da Asociación de Veciños Coto Danai, Pepe Neiro. Moi bons días. Bo día. Bueno, Javier, Pepe, exactamente onde está o problema? Onde está ubicada esta antena? Sí, pois está nas proximidades do núcleo de Torreblanca, o sea, para nós iso é Torreblanca, aínda que sea nos bordes, nas fincas, e nuns terreos que están na ordenanza 16, que é de especial protección de terreos de cultivo. Polo que vemos, a torreta instálase mediante o procedimento ese de comunicación previa, urbanístico, pero tuvemos agora recentemente acceso ao expediente, ainda estamos estudando nel. Parece que houve algunhas reticencias tamén por parte dos técnicos de urbanismo a esa ubicación. O que pasa é que, a ordenanza que regulaba a instalación deste tipo de equipamentos foi, digamos, capada por sentencias do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, porque o Pexón prevía que esas instalacións só se podían facer dentro da ordenanza 15. Que pasa? Que a legislación máis actualizada pois dalle unhas prerrogativas ás empresas de telefonía case absolutas. Casi poden pisar ou intentan pisar, teñen atribucións, a propia normativa municipal, e ven a ser casi como dicir, da nosa nos ocurra, instalámola e a calar. O resume ven a ser ese. Doctor Loira, cal é a sensación, cal é o sentimento que hai entre a veciñanza? Pois é ambivalente. No primer momento é un impacto de crisis persoal e veciñal por a impunidade de que alguén sin aviso previo nin comunicación algunha se pon unha torre de 30 metros diante da túa casa. E cando digo diante da túa casa é que a miña casa desde onde eu vivo cambiou totalmente. Ahora teño unha torre diante de toda a visión de todas as partes da casa por a proximidade. Eu son un dos afectados. O impacto inicial é tremendo. Despois, cando un se aproxima e cree na legalidade das cousas e no que é a reglamentación que ten que ordenar a convivencia entre os veciños e os intereses particulares, pois é onde realmente é ambipolar, porque por unha parte mostra que está aquí o presidente da Asociación de Veciños, que a participación cidadán en Arins funciona perfectamente, porque entre a Asociación de Veciños e os interesados pusémonos en contacto co propio Concello solicitando personarnos no expediente e, por outro lado, tamén solicitou a paralización da obra. A forza dos intereses privados é tremenda. Pero, aquí estamos, usando outra palanca que é os medios de comunicación, porque isto lle pode pasar a calquera. Entendo que as administracións son coñecedoras do malestar que hai entre a veciñanza. Non sei se tanto o Concello de Santiago ou mesmo tamén a Xunta, non sei. Na Xunta de momento non tivemos contacto, o Concello de Santiago sí, estuvemos tanto nos servicios do urbanismo como tamén nos atendeu o Concelleiro de Urbanismo. Estamos agora á espera de ter unha reunión, digamos, co grupo de goberno, ca alcaldesa e as persoas, supoño que estará o Concelleiro de Urbanismo, as persoas que teñen que ver con este conflito. Porque que agardan vostedes que faga o Concello? O Concello, vamos a ver, eu entendo que a nivel político están un pouco tamén ao que digan os técnicos. Os técnicos son os que teñen a responsabilidade de aplicar a lei sin favoritismos. Eles teñen que aterse á lei. Pero tamén creo que a nivel político os grupos municipais terán unha opinión, aínda que
pois estean supeditados, basicamente, como estamos todos, á lei e a quen interpreta esa lei para aplicala, que son os técnicos municipais. Entendo que solicitaron o pasado 3 de febreiro a paralización da instalación desta antena. A día de hoxe, 11 de febreiro, siguen os traballos de colocación? Sí, O sea, sí, según nos explican, ese procedimento de comunicación previa, o que fai é que o Concello autoriza, fan as obras, e despois é o Concello quen supervisa que se executaron conforme á legalidade. O sea que, digamos que veñen a autorizar, ti vai facendo hasta o final, e despois veremos se fixeches ben. Entonces aí é o que teñen que facer despois. Bueno, o expediente é do ano 2022, sorprende que sexan 4 anos. Este proceso abreviado da declaración responsable ou declaración previa é presentado no Concello en novembro de 2025, como que lles facilita máis o poder realizar as obras. Nós non nos opoñemos para nada nin ao progreso, nin ao todo o que significa instalar unha torre. O que sí estamos ao día de hoxe en condicións de decir que a ubicación desta torre non é adecuada, e ademais creo que en base aos informes dos servicios técnicos municipais así de forma acertada o manifestaron. É dicir, hai outras ubicacións máis idóneas para este servicio que non tería afectación a ningún veciño, porque a parte onde está hai zonas forestales, hai zonas que non existen vivendas, en donde hai indicación expresa do Concello que sería máis acertada esa ubicación. É dicir, que o propio Concello entende que hai lugares máis acaídos para a colocación desta antena, o que non se entende moi ben porque non se fixo así. Se crea este malestar entre os veciños de Aríns. O Concello, entendo eu, tal como o pouquiño que poden ver e interpretar da Lei Xeral de Telecomunicacións, é que lles dan unhas prerrogativas ás empresas, de dicir, é que eu quero aquí por razóns técnicas e ten que ser aquí, cando sabemos que xa no ano 22 ahora van aparecendo, non, veciños que afirman que a empresa ostentou para que deixasen poñer a antena nas súas propiedades. Entonces, o primeiro que fan é buscar alguén que acepte, a cambio dunha cantidad de diñeiro e dunha renda anual, a colocación na súa finca. Unha finca privada. Unha finca privada. Ti alquilas a túa finca para que veña unha compañía, poña a antena e te pague. Claro. E entonces, como ao principio non conseguiron, encontraron que ademais está a carón dun camiño, ainda que dalles igual que este ou non ao lado das casas, ten luz eléctrica xa na propia finca, incluso o contador eléctrico, co cal aforran. Os ricos non tiran o diñeiro. Son empresas moi poderosas, pero son moi poderosas, teñen eses beneficios a base de precisamente gastar pouco. Os emprazamentos que se ve no expediente que lles ofrecía o Concello, claro, terían que levar luz eléctrica hasta ali e demais, entonces escúdanse, parece ser, en razóns de tipo técnico, que a ubicacións alternativas non son axeitadas, que non cumplirían a función para que está prevista a antena. Entonces, escúdanse en eso. Sí, Javier. Bueno, unha cousa é o que falabas a nivel do Estado, que hai unha normativa reciente do ano 22, e lóxicamente cando se asentan en propiedades privadas como que necesitan menos especificidades nos informes. Outra parte é a Xunta de Galicia coa súa normativa, que sí, que tamén acudimos á Xunta, da unha maneira, pois, nos remitiron a que a administración interesada final é o Concello. E a verdade, aí onde atopamos o expediente desde o ano 22. O que me sorprende é que exista un posicionamento claro por parte das distintas administracións que estuveron responsables no Concello desde o ano 22 hacia unha línea de protección do interés dos veciños, e que poida agora, por un cambio na normativa, mudar e darlle unha licencia para que poida asentarse e poder cumprir unhas funcións nun sitio que eles consideran que non é adecuado. Se non era antes adecuado, tampouco ten que ser agora. E, lóxicamente, os veciños, a parte do que é a normativa, tamén necesitamos unha administración próxima que sepa defender os intereses dos veciños. Insisto, é pouco que poida agradecer á Asociación de Veciños de Aríns por o seu papel que está tendo no que é a defensa
dos dereitos dos veciños. Nos queda un minutiño, entón agora mesmo os pasos a seguir cal serían, Pepe, Javier? Sí, pois agora mismo pois tamén como tivemos xa acceso ao expediente, consultar con asesores xurídicos para ver por onde podemos atacar e despois as medidas que podamos facer a nivel de forza todos xuntos. Bueno, hai unha parte que realmente funciona de unha maneira e a veces é increíble a forza que ten, que son os medios de comunicación. Que a xente sinta que somos vulnerables, que a nosa tranquilidade na que vivimos pode ser interrumpida por unha multinacional dun día para outro sin coñecemento previo do risco que corre cada un. O que non pode ser é vivir con esa especie de inquietud que o máis forte pode facer o que lle dé a gana. Pois mantéñanos informados se hai novidades. Pepe Neiro, presidente da Asociación de Veciños Coto da Nai de Aríns, moitísimas gracias. Gracias a vos. No, a vosa casa, querido doutor Javier Loira, como sempre, moitísimas gracias por traernos noticias de todo tipo. Agora, pois, está en quedanza para os veciños de Aríns, da cal estaremos de novo moi pendentes. Moitas gracias, Ramón, amigo. Gracias, doutor. 2 minutos para unha. Yupersa, tu concesionario oficial Hyundai en Santiago de Compostela, les ha ofrecido la noticia del día. ¿Buscas un canapé para tu dormitorio? Canapé Galego es la elección perfecta. Su tapa de madera con línea